relación con este asunto respecto que hai unha solicitude de dous dos funcionarios para a súa integración no Sistema Xeral da Seguridade Social ou un informe do asesor xurídico favorable a esa integración e tamén o informe de Secretaría e Intervención, que é un informe conxunto. Ao mesmo tempo, infórmase favorablemente tanto a integración como que o resto dos funcionarios que non consideran integrarse se manteñan na entidade privada. Logo de ver o decreto de audiencia aos funcionarios suscritos ao concerto de asistencia sanitaria con Hércules Salud, que presentaron tres deles escritos manifestando a súa intención de manter a asistencia sanitaria con Hércules Salud Seguros S.A. O informe de intervención de data 6 de marzo de 2022 e de asunto actualización dos datos relativos á facturación emitida pola entidade Hércules Saúde, a resolución da Alcaldía de traslado da proposta de acordo a Hércules Saúde Seguros S.A. e resultando que no Rexistro Xeral de Entradas e Saída de Documentos certificouse que, salvo erro ou omisión involuntaria, Hércules Salud Seguros non presentou no rexistro ningunha documentación ao respecto. Logo de ver que na Comisión de Asuntos do Pleno se adoptou o seguinte dictamen, a proposta que se fai é aceptar a petición formulada polos funcionarios para a integración na Seguridade Social, polo que serán dados de baixa na asistencia sanitaria con Hércules Salud Seguros S.A., aceptar a petición formulada polo resto de funcionarios de continuar a asistencia sanitaria con Hércules Salud, dar traslado do acordo a Hércules Salud e a intervención municipal para que se realicen todos os actos necesarios para o cumprimento do acordo. Moi ben, ten a palabra o portavoz do Partido Popular. Moi ben, boas tardes a todos e a todas. Dende o Partido Popular fixemos unha serie de preguntas na Comisión Informativa de Asuntos do Pleno que nos clarificou a secretaria municipal, polo tanto, unha vez relido o expediente e analizado en profundidade, o noso voto vai a ser a favor. Máis nada. Moitas grazas. Ten a palabra o portavoz do Partido Socialista. Presentada por estes traballadores cos informes positivos de todas as institucións do Concello, co cal non temos nada máis que alegar que votar a favor. Moitas grazas. Ten a palabra o portavoz de Adiante Melide. Nada, reiterar que, como todos os informes son favorables e a petición de dos funcionarios desta casa, por tanto, vamos a apoiar a proposta e a petición. Moitas gracias. Ten a palabra a portavoz do Partido Popular. O Partido Popular non vai facer uso desta segunda quenda. Moitas grazas. Ten a palabra o portavoz do Partido Socialista Obrero Español, que tampouco. Vostede tampouco. Bueno, en calquer caso, como rexeitaron o segundo turno, pois vamos a proceder á votación deste punto. Votos a favor? Por unanimidade, por lo tanto, non há lugar a mesma. O dictame determinouse o seguinte: logo de ver o expediente tramitado para a aprobación inicial da modificación do regulamento de réxime interno da Escola Infantil Municipal, do que se destacan os seguintes antecedentes: o informe da directora da Escola Infantil, a memoria xustificativa da modificación do regulamento de réxime interno da Escola Infantil Municipal do Concello de Melide, aprobado polo Pleno da Corporación na sesión do 5 de decembro de 2018, asinada pola Concelleira de Política Social, Igualdade e Saúde, dona María Carmen Liñeira.
o decreto da Alcaldía número 259/22 do 19 de maio e asunto providencia solicitude e informe á Secretaría Interventora Municipal sobre a modificación do regulamento de réximen interno da Escola Infantil Municipal. Informe favorable de Secretaría de referencia 23.5/2022 sobre a modificación do dito regulamento, que a súa vez se remite ao informe técnico económico sobre o custo da prestación da escola infantil, así como ao informe da propia Secretaría de referencia 20 de maio de 2022 sobre a aprobación e modificación de ordenanzas e regulamentos, no que se establece o procedimento e a legislación aplicable. O informe de intervención de asunto modificación do regulamento de réximen interno, asinado tamén o 23 de maio do 22, donde se informa favorablemente por parte da intervención municipal a aprobación da respectiva modificación. A Alcaldía o que se propón é aprobar inicialmente a modificación do regulamento de réximen interno da Escola Infantil Municipal que se transcribe no anexo, someter dita modificación do regulamento a información pública e a audiencia dos interesados con publicación no Boletín Oficial da Provincia e taboleiro de anuncios do Concello polo prazo de 30 días para que os interesados poidan presentar as reclamacións ou suxestións que estimen oportunas. Publicado no BOV, simultaneamente publicarase o texto da modificación no portal web do Concello mediante anuncio na sede electrónica. Despois o resto dos trámites son os normales da resolución de reclamaciones, se non hai, entenderase definitivamente aprobado. Ten a palabra a portavoz do Partido Popular. Ben, consideramos que este é un asunto de trámite para adaptar o regulamento da nosa Escola Infantil Municipal ás rebaixas e bonificacións fiscais que neste caso impón a Xunta. Non há lugar ningún tipo de discusión sobre o tema. Temos dúas escolas, polo tanto, unha non pode ter ningún tipo de diferenciación ca outra. Como xa avanzamos na comisión informativa, o noso voto vai a ser a favor. Moitas grazas. Ten a palabra o portavoz do Partido Socialista. Non é necesario explicar moito máis do que se leva dito na proposta da Alcaldía, co cal o noso voto é a favor. Moitas grazas. Ten a palabra, neste caso, a concelleira do ramo, Carmen Liñeira. Pois é, efectivamente, un feito de trámite para adaptar a ordenanza da Escola Infantil Municipal, a Lei 18/2021, do 17 de decembro, que foi a que modificou a Lei de Servicios Sociais do 13/2008. Polo tanto, é simplemente recoller a gratuidade dos nenos e nenas de 0 a 3 anos na Escola Infantil para o vindeiro curso, e ao tratarse de unha ordenanza reguladora que vai conectada co seguinte punto, pois temos que facelo deste xeito. Nada máis. Moitas grazas. Ten a palabra a portavoz do Partido Popular. Non imos tampouco facer uso do segunda quenda de palabra porque é un asunto que está de sobra explicado. Moitas gracias. Señor Iglesias. En vista de que nadie utiliza a segunda quenda, vamos a proceder á votación deste punto. Votos a favor? Como son por unanimidade, pois non há lugar a máis votacións. Cuarto punto da orde do día. A aprobación se procede do ditame sobre a aprobación da modificación do artigo 6 da Ordenanza Fiscal número 20, reguladora da taxa pola prestación do servicio da Escola Infantil Municipal, mediante unha nova redacción do apartado 6 relativo ao réxime de bonificacións. O ditame achegouse ao ditame logo de ver a actual Ordenanza Fiscal número 20, reguladora da taxa pola prestación do servicio da Escola Infantil, ao informe tamén da directora da Escola Infantil, a memoria xustificativa da Concelleira de Política Social, Igualdade e Saúde, Carmen María Liñeira, cuyo tenor literal segue a continuación. Vou saltar a memoria porque como xa dispoñen delas. O que se propuxo é
Dictaminar favorablemente a aprobación inicial da modificación do artigo 6 da Ordenanza Fiscal número 20, reguladora da taxa pola prestación do servicio da Escola Infantil Municipal, mediante unha nova redacción do apartado 6º relativo ao réximen de bonificacións nos termos previstos no anexo 1 do presente acordo. Expor ao público a modificación inicialmente aprobada durante un período de 30 días hábiles, contados a partir do día seguinte á publicación do anuncio de exposición pública no BOP para a presentación das reclamacións e suxestións. E no caso de non presentarse reclamacións, entenderase elevado definitivamente o acordo inicialmente aprobado sen necesidade de acordo plenario. O texto íntegro da modificación da ordenanza definitivamente aprobada publicarase no BOP e non entrará en vigor ata que se produzca dita publicación. Leo o anexo. O que se cambia, establecese unha bonificación do 100% sobre a respectiva cota tributaria que corresponde a aplicar en cada momento para o caso da matriculación tanto do primeiro fillo como do segundo e sucesivos aos da unidade familiar a partir do comezo do curso escolar 2022-2023, resultando de aplicación o establecido na disposición adicional novena da Lei 13/2008 do 3 de decembro de Servicios Sociais de Galicia. Moi ben, ten a palabra a portavoz do Partido Popular. Moi ben, pois como xa dixemos no punto anterior, isto vincúlase, reiteramos a nosa intervención anterior, unha sin a outra non ten significado ningún, co cal vamos a votar igualmente a favor. Moitas grazas, ten a palabra a portavoz do Partido Socialista. Por los mismos motivos que na anterior punto que debatimos, votamos a favor. Moitas grazas, ten a palabra o portavoz de Adiante. Nada. Perdón. Simplemente eso, reiterar que ven a colación co punto anterior, que pasará a bonificación ao 100% para os nenos e nenas o vindeiro curso e nada máis. Moitas grazas, ten a palabra a portavoz do Partido Popular. Non imos a facer uso deste segundo turno. Moitas grazas, ten a palabra o señor portavoz. Tampouco? Tampouco. Bueno. Tamén se obvia a segunda quenda, polo tanto, vamos a proceder á votación. Votos a favor. Por unanimidade, polo tanto. Bueno, o quinto punto da orde do día é a dación de conta do informe da intervención municipal de referencia 141/2022 de data 5 de abril de 2022 en aplicación da Lei 15/2020 do 5 de xullo sobre loita contra a morosidade nas operacións comerciais e período medio de pagamento a proveedores relativo ao primeiro trimestre do exercicio 2022. Dación de conta, punto sexto, do informe de intervención municipal de referencia 154/2022 de data 19 de abril de 2022 en relación ás obrigas trimestrais de suministro de información das entidades locais por parte da intervención municipal ao Ministerio de Facenda referentes ao primeiro trimestre do exercicio 2022. O sétimo punto, relativo ás subvencións, trátase de dar conta da proposta de corrección de erros do proxecto Sustitución do céspede artificial do campo de fútbol municipal, campo do Cire, Estrada da Golada, Melilla, Coruña, incluído no Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos, POS-Plus 2022, dentro do Plan Complementario. Tamén se dá conta no punto 8 da proposta de corrección de erros do proxecto de mellora da pavimentación e seguridade vial na Rúa Concepción Arenal e outras, incluída no Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos, POS-Plus 2022, que foron aprobadas nas correspondentes sesións da Xunta de Goberno Local. E, a continuación, traemos a dación de conta de resolucións da alcaldía que foron repartidas coa convocatoria. Cambiaron o sistema. Vou decir de onde a onde son.
Ben, dase conta dos seguintes decretos ditados pola Alcaldía dende a última sesión cuxa copia foi entregada a cada un dos grupos políticos, numerados do 153/2022 de data 25 de marzo ao número 287 de data 1 de junio de 2022, ambos os dous incluídos. Bueno, o punto 10 son mocións, rogos e preguntas. Moi ben, con relación á moción que presenta o Partido Popular con relación ás medallas, e hai unha serie de colectivos que propón para a medalla, teño que comentarlles para a súa negociación, se é posible, e traigo aquí unha nota que di: con relación á proposta de imposición da medalla de ouro, queríamos resaltar que, baixo o punto de vista do Goberno municipal, faltan varios colectivos na relación que se aporta, que foron esenciais durante a pandemia da COVID. Entre eles, votamos en falta dependentes e dependentas de supermercados, farmacias e pequeno comercio, transportistas, perruqueiros, traballadores das funerarias, personal dos medios de comunicación, traballadores dos estancos e quioscos e o equipo técnico dos servicios sociais do Concello de Melide. A parte do anteriormente nomeado, tamén queremos resaltar a faceta de todo aquel veciño e veciña de Melide que aportou o seu grande area na pandemia ou no proceso de recuperación da mesma. Tanto empresarios e empresarias como particulares que fixeron doazós ao Concello como outras entidades ou de algún xeito colaboraron no proceso. É por iso que o volumen de persoas que abrangue o recoñecemento propoñemos evitar a individualización das profesións coa interposición da medalla e que o fin de que este feito non desvirtúe o sentido, propoñemos que o Día do Patrón se faga un recoñecemento público, un recoñecemento institucional donde se descubra unha placa conmemorativa en agradecemento a todos e todas as profesionais e persoas que dun xeito ou doutro foron parte activa durante a duración da pandemia COVID-19. En resumen, a nosa proposta sería o Día de San Pedro realizar un recoñecemento institucional a todos os colectivos e persoas particulares, un agradecemento público polo traballo e labor feito durante a pandemia. E, ademais de poñer a placa en conmemoración a todos estes colectivos que mencionamos. Lóxicamente, estaríamos abertos a negociar un texto institucional para todos eles. Non sei cal é a súa opinión ao respecto do que lle acabo de decir. Ben, gracias, señor alcalde. Ata onde eu coñezo o regulamento de funcionamento das entidades locais, as mocións preséntanse en tempo e forma para a súa discusión no pleno e, polo tanto, se fai unha proposta, neste caso do Partido Popular ao Goberno, se hai algún tipo, xa o dixen no seu momento, para a anterior moción que traíamos que tiña que ver ca guerra de Ucraína nunha transaccional, pois agradecería sobremaneira, e dixeno e tendémola mau como grupo, que se nos chamara unha xunta de portavoces. Esta moción leva presentada desde o 13 de abril e, polo tanto, eu creo que vostede e o vosso grupo tuvo abondo tempo suficiente para propoñernos o que vostede trae hoxe aquí a pleno. Como decía, o que coñezo eu da legislación local é que se discute a moción que se trae a pleno. E, polo tanto, o que está propoñendo vostede aquí sería unha proposta diametralmente oposta, compatible, creo eu, non temos ningún problema, como lle digo, en chegar a consensos en tema de importancia municipal. Nós do que estamos falando aquí e do que tuvestes tempo a estudar respectivamente os diferentes grupos que conforman o goberno é recuperar e celebrar as medallas de Melide. Polo tanto, dende o Partido Popular, toda a cooperación do mundo, pero tamén todo o respecto cara ás canles institucionais que están recollidas na legislación vixente de réxime local. Se vostedes, neste caso, señor alcalde, quere facer unha proposta ao Partido Popular, entendo que se nos tiña que haber chamado. Entendo que vostede tuvo tempo suficiente dende o 13 de abril a decirnos
Dalia, portavoz do PP, compañeiros, creemos que é importante traballar e facer unha declaración institucional ao respecto, porque tamén digo, e o señor Prado poderá corroborarme, as medallas de Melide sempre saliron por unanimidade neste Concello e neste pleno. Polo tanto, eu creo que non ten sentido que vostede me está presentando en canto a forma, non en canto a fondo. Eu creo que os órganos institucionais deste Concello son os que son. O Partido Popular intentou facer un recoñecemento que, ademais, creo que vostede en algún momento, en tempos da pandemia, ten dito que é xusto e de xustiza facelo. Non estamos en desacordo de que se amplían máis colectivos, só faltaría, pero tamén reivindicamos que os canles, como este pleno, teñen os canles que teñen. E nos gustaría haber tido unha xunta de portavoces ou haber tido esa proposta antes da celebración deste pleno. Como comprenderá, que eu lle dea, ou o meu grupo lle dea por ben feito que vostede teña unha moción dende fai un mes e medio e agora inboche, nin siquiera cunha copia para a oposición, pois nos pretenda decir que prefiere unha placa, oye, pero eso se fala, pero con todos os canles democráticos ao respecto. Por lo tanto, o meu grupo vai a seguir co acordo que trai a votación deste pleno, sin perxuicio de que tende a man para daqui o que queda para o San Pedro, de reunirnos en xunta de portavoces e acordar unha declaración institucional, unha placa. Nós queremos saber e intuímos que non o van a facer así, que a máxima distinción deste Concello, que é a medalla de Melide e que leva sendo bastante tempo, se desaproveite e non se traia a pleno, que é o pleno que tocaba, para recoñecer estes colectivos. Se podía haber buscado outra nomenclatura, o que quixera. Agora, eu creo que, e ademais vostede debe dar exemplo, respetando o pleno, respetando os cauces legais que ten e por un tema que ademais tivo tempo a estudiar, como digo, reitero a posición do Partido Popular. Máis nada. Excesivamente complexo de entender que aumentar na moción que vostedes teñen os colectivos que é persoal sanitario, persoal coidadores, personal de obras, forzas e corpos de seguridade, persoal docente, que se incremente o que nós lle decimos, dependentes e dependentas de supermercados, farmacias, pequeno comercio, etcétera, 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 e, en vez de dar unha medalla a todos os colectivos individualizadas, creo que non é tan complexo como para poder falar nun pleno, vamos, entendo eu. Por lo tanto, nós, a única proposta que facemos é aumentar a isto e facer unha declaración institucional con un texto pactado. Creo que é bo de entender, creo que é bo de entender. En calquera caso, se vostede quere seguir coa súa moción, pois non hai ningún inconveniente. Quere seguir vostede coa súa... Moi ben, perfecto. Pois vamos á moción do Partido Popular. Feita durante a pandemia a diversos colectivos que tiveron un papel fundamental en Melide coa imposición da medalla de Melide aos seguintes colectivos. As medallas de Melide celébranse habitualmente o día de San Pedro, 29 de xuño, para recoñecer a labor de melidenses en diferentes ámbitos. O PP de Melide considera que é un motivo máis que xustificado que os seguintes colectivos sexan obxecto da maior e máis alta distinción que outorga o Concello de Melide. Persoal sanitario xeral da área sanitaria que comprende Melide. Persoal coidadores de axuda a domicilio de dependencia municipal, ademais dos homólogos na residencia da terceira idade de Melide. Persoal de obras e servicios de limpieza municipais que tiveron un papel prioritario nos primeiros momentos da pandemia na desinfección de rúas e espazos públicos. Forzas e corpos de seguridade melidense, Garda Civil, Policía Local e Protección Civil.
persoal docente dos centros educativos e o propio alumnado, tanto infantil, primaria, secundaria, bacharelato e formación profesional, pola súa paciencia e adaptación no desenrolo dos corpos académicos. Motivo polo cal propón a seguinte moción a seguinte adopción ao Pleno da Corporación. Adoptar o acordo de impoñer a medalla de Melide aos colectivos mencionados anteriormente na súa máis alta distinción, a medalla de ouro de Melide, o 12 de abril de 2022. Ten a palabra a portavoz do Partido Popular. Moi ben, moitas gracias, señor alcalde. O fío do que falaba vostede antes, reitérolle que o procedimento para aprobar as medallas de Melide é un procedimento que debe ser levado a pleno ca proposta pertinente. Polo tanto, terá que facer vostede un pleno extraordinario se quere impoñer a medalla a máis colectivos, que, como digo, e reiterolle que tamén creo que non é difícil de entender das miñas palabras, xa que vostede fai fincapé na miña capacidade de entendemento, o cal, a verdade, non teño que demostrar aquí, nin perante vostede. A cuestión é que, si vostede pretendía traer as medallas de Melide e facer un reconocemento a máis sectores, reitero e repito que o Partido Popular non ten ningún tipo de problema de ampliar eses colectivos. O que non lle parece ben ao Partido Popular, unha vez presentada esta moción, é que se pretenda utilizar in boche o pleno para, entre comillas, cambiar todo o discurso. É dicir, os grupos políticos temos os canles que temos e creo que vostede tamén como goberno e o PSOE tamén tería que ter traballado en esa proposta si de verdad quixera que saíra adiante. A cuestión é que dentro do Partido Popular dudamos moito que así fose. Si non tería traballado, como digo eu, coa anticipación pertinente que require este asunto. Polo tanto, tal como tedes no texto da moción, reitero, non temos ningún problema en aumentar os colectivos que, por outra banda, quero corrixir que dentro do equipo técnico do Centro Social Melidense está persoal cuidadores de axuda a domicilio e dependencia municipal, porque sabedes que os cuidadores e a axuda a domicilio a temos externalizada e está neste punto. Quería deixar eso meridianamente claro e lamento efectivamente que para facer o recoñecemento que ademais todo o mundo, todo o veciño de Melide identifica que a medalla de Melide, é dicir, a medalla de Melide é o máis alto reconocimiento que lle pode dar unha persoa a un colectivo, pois teñamos que debater sobre un cambio total de rumbo. Se vostedes queren facer un cambio total de rumbo, fágano, propóñano, pero cas debidas anticipacións e cos debidos documentos para que o Partido Popular tamén poida opinar sobre o asunto. Polo tanto, a medalla tiña que vir a este pleno, non veu a este pleno ordinario. Entendo que non hai intención de facer un acto similar, invítolles a que o repensen, e o Partido Popular estará sempre aberto a negociar, pero sí, sempre desde o respeto e desde a debida anticipación que requerimos como grupo maioritario da oposición. Polo tanto, o noso acordo é o que pedimos, adoptar o acordo para impoñer a medalla de Melide, ao que estamos abertos, eso sí que o podemos cambiar, de ampliar eses colectivos, pero que sexa a medalla de Melide nun acto institucional. E, sobre todo, para futuras mocións ou futuros cambios sobre este asunto, pois convidolles a practicar un pouco máis a cultura da transparencia e da democracia que para asuntos de facer unha transaccional agradeceríamos ter toda a documentación. Moitas gracias. Gracias. Ten a palabra o portavoz do Partido Socialista Obrero Español. Bueno, con toda sinceridade non teño ningún ánimo de polemizar nin de ir a desencontros, de verdad. Pero si vou dar algún argumento que entendemos que ten que buscar para buscar un consenso, pero non para chegar a desencontros. Que quero dicir? Igual tampouco vos tiñades que haber presentado esta moción con tanta antelación e podíamos haber falado e ir entre todos avanzando. O sea, do que nos acusas nós, igual vos tamén tedes unha parte tamén de culpa. Aquí, como ben leu o alcalde Pérez, é que pensamos que é dificilmente realizable o que vos estades propoñendo.
porque quedan colectivos que realmente teñen que ser recoñecidos. E se te fijas aquí hai un párrafo que xa non fala de colectivos, senón de particulares que desinteresadamente e anónimamente tamén traballaron. Veciños que axudaron outros veciños que non pertenecen a ningún colectivo, que tamén teñen que ter un recoñecemento. Como a todos esos que vos decides e a todos estos que nos decimos que estamos prácticamente todos seguros de que o merecen, como lles damos unha medalla? Que supermercado leva a medalla? Que traballadora ou traballadora dun supermercado leva a medalla? Que transportista leva a medalla? Que facemos medallas para todos? Realmente desvirtuamos isto, sinceramente. Realmente desvirtuamos. Co cal, a nós parecenos, Dalia, eu invítote a o que decías ti antes, non? De que podamos chegar a un acordo, pero que facer un acto público, un recoñecemento público, como están facendo en moitos sitios, descubrir unha placa onde poidan caber todos, onde poida caber aquel veciño e veciña anónimamente que axudou a outro veciño sin ter que depois presumir deso, que unha placa queda aí na entrada do Concello para estes meses, estes anos duros, e que nos sinta orgullosos, que todos nos sintamos orgullosos, que fagamos un acto público con, non sei, se con un violín ou con unha gaita ou cualquier cousa, pero me parece que pode ser algo bonito e non andar apartando colectivos de outros e, sobre todo, dando medallas que realmente desvirtuamos o que é colocar unha medalla. De verdade, eu me parece, e digo con cariño, non debemos debatir máis deste asunto e senón intentar chegar a un acordo e que, evidentemente, non nos vexan os nosos veciños e veciñas debatir desto. Sinceramente, a mí me parece que non é... Si é o sitio, pero non o debíamos facer. Moitas gracias, señor Prado. Ten a palabra o portavoz de Adiante Melide. Gracias. Bueno, non me quero meter en leccións de quen controla máis de administración local e de legislación. Eu creo e teño entendido que o Pleno é o órgano soberano a nivel local onde se ten que aprobar todo e onde se traen mocións, onde se debate, se negocian ou non se negocian e se vota. É o Pleno. Os outros son o Xunta de Goberno Local, que é un órgano colexiado do Goberno, e a Xunta de Voceiros é simplemente non é un órgano colexiado nin de decisións. E é aquí onde é a democracia e onde temos que debatir e negociar, e é onde se ten que propoñer as cousas tamén. Conforme esta moción, eu creo que debedes reflexionar e non polemizar un tema que non ten polémica. Considero que non ten polémica. Pero, bueno, parece que aquí temos que quitar polémica por todo. Pero, bueno, eu creo que temos que reflexionar. E temos que reflexionar, e dicía tamén o compañeiro, que vamos dar 7.427 medallas. Pregunto, porque se facemos toda a recuperación ao persoal sanitario, temos que dar a todos os médicos e doutoras, a todos os enfermeiros e enfermeiras, aos cuidadores. Por certo, que servicios sociais é moitísimo máis que axuda a domicilio, que a residencia, que técnicos e técnicas de traballadores. É dicir, tamén son os usuarios e usuarias. Dámoslle tamén todos medallas aos usuarios. Temos que reflexionar, temos que sentarnos. Eu creo que é boa a proposta que traemos, creo que é a máis axeitada, porque aquí estuve repasando dende os últimos anos as concesións de medallas se daba a un colectivo, a unha asociación, a unha entidade, unha ou dúas por ano, non? Entón, quero dicir que eu creo que o máis acaído é un recoñecemento institucional deste pleno, no día do patrón de Melide, facer un acto institucional con un texto acordado e facelo coa presencia de todos os colectivos, tanto das propostas que trae o Partido Popular como aumentar incluso máis colectivos do que teremos nós hoxe, que nas seguintes conversacións, se se aceptara, pois veríamos a que máis colectivos. Eu creo que é mellor a proposta do recoñecemento institucional da corporación deste Concello que porque tampouco traedes unha proposta de cantas medallas, tampouco aparece aquí, senón que se enumeran unha serie de colectivos e queda aí tamén no aire. Entón eu creo que a mellor proposta é a da celebración deste acto institucional e
e poñer unha placa de recoñecemento, non? Nada máis. Moitas grazas. Con respecto á primeira intervención do Partido Popular, pon usted na miña boca algo que eu non dixen, que eu dudaba da súa capacidade de entendemento. Eu non dixen iso. Dixen que era unha cousa sinxela de entender. Están aí as grabacións. Por lo tanto, aclarar as cuestións. Nós non estamos en contra dos colectivos que vostedes propoñen. Non estamos en contra. Simplemente nos limitamos a decir que hai que incrementarlos, que seña máis operativo e que, en vez de dar medallas de ouro, que, por exemplo, a determinados colectivos é dunha certa complexidade, pois facer un reconocemento público como se fai en outros moitos concellos. Por lo tanto, non parece, volvo a dicir, que seña excesivamente complexo de entender e, por outra parte, onde se toman as decisións, lóxicamente, é no pleno, non en órganos que son non vinculantes e que son, pois, moitas veces pouco operativos. Realmente, ten a palabra o portavoz do Partido Popular. Ben, varias cousas para clarificar. O Partido Popular trae unha moción. Unha moción. Pero vostedes son quen gobernan. Entonces, se vostedes realmente quixeran facer iso, non teñen outra cousa máis que facer unha proposta. Teñen a maioría. Unha proposta. Con respecto a iso, traela este pleno, o Partido Popular automáticamente reiteraría esta moción e miraría de chegar a un acordo, como dixen anteriormente, por unanimidade. Eso para empezar. Aí está a diferencia entre oposición e goberno. É dicir, o portavoz do Xosé Iglesias, de Adiante Melide, o portavoz do goberno, o que di é que non imos a discutir aquí quen sabe máis de legislación local. Por suposto que non, Xosé, non quero competir con ninguén, ocúpome da miña vida e dos meus coñecementos. O que quero dicir é que normalmente, igual que o Partido Popular trae unha proposta para que vostedes a estuden, o Partido Popular tamén quere ese feedback. É dicir, que teña ese papel para estudiar e para chegar a acordos. E, efectivamente, se pode facer no pleno. Pero, realmente, non é a maneira de chegar a acordos e vostede sábeo perfectamente. A cuestión de decir se vamos a poñer unha medalla, 2, 3, 4 a cada un, eu aquí nomeamos colectivos. Cando se lle deu a, por exemplo, estáseme acordando, a un equipo de fútbol, se lle deu ao que representa ese equipo de fútbol. Pero non se lle deu a cada xogador, é dicir, non fagamos tampouco demagoxia, entendedes? É dicir, eu creo que, e neso estamos de acordo, que o Partido Popular, e corrixídenme se así non o dixen na miña primeira intervención, que está aberto a incluir eses colectivos que o alcalde nomeou na súa primeira intervención sin ningún tipo de problema. O que quero que quede meridianamente claro é que o goberno son vostedes, Adiante Melide e o PSOE. Teñen capacidade para traer esa proposta da que están falando se de verdad a quixeran levar adiante. O PP retiraría automáticamente esta moción sin ningún tipo de problema. Non habría ningún tipo de problema. E estánlle pedindo á oposición que sea ela, sin datos, a que lle dé unha luz verde a algo que se nos propón aquí in voce. O nunca visto neste concello, pero non deixa de sorprenderme. En todo caso, e volvendo ao que nos ocupa, e o reitero, a medalla de Melide ten un procedimento, e, polo tanto, ese procedimento otorga este pleno. Unha placa, o que queirades, propoño que se poña unha medalla nos baixos do Concello cunha placa anexa onde se reconozca todos os colectivos que nomearon máis os que nomeou o Partido Popular. E así estamos as tres partes de acordo, sin ningún problema, pero sempre respetando a canle que é presentar unha moción e presentar a canle que é unha proposta de medallas de Melide, unha declaración institucional recoñecendo o labor de cada un dos que participaron na pandemia, non é a medalla de Melide.
A medalla de Melide é un pleno extraordinario de carácter institucional que acordamos previamente nun pleno anterior. E xa que o voceiro de Adiante Melide tuvo a ben repasar o procedimento, debería o ter máis claro. Debería ter máis claro. A min o que me sigue, sinceramente, deixando un pouco estupefacta que podendo traer isto como proposta, lle demos tantas voltas. E me fai sospeitar que non se queira facer. Polo tanto, o acordo que propón o Partido Popular, e isto eu creo que queda meridianamente claro, e neso eu creo que estamos os tres grupos de acordo, que non lle hai que dar máis voltas, é que sea a medalla o canle para reconocer a estes colectivos. Non ten nada que ver o procedimento da medalla cunha declaración institucional. Non confundamos, nin queiramos confundir. Segundo punto, o Partido Popular non ten ningún problema con incluir os colectivos que previamente o señor alcalde anunciou. Terceiro punto, para futuras mocións e se se quere levar a acordo, a verdad que lles agradeceríamos sobremaneira a voluntad de consensuar asuntos e, polo tanto, o acordo, nós estamos dispostos a que seña a medalla única cunha placa onde reconozca todos os colectivos. Polo tanto, seguimos defendendo que a máis alta distinción de Melide sea a medalla, que se otorga tradicionalmente neste pleno, denlle vostedes a forma que lles pete. Quero dicir, están gobernando protocolariamente, sodes vos que lles teñen que ordenar ou organizar o acto, mellor dito. Polo tanto, eu, dende o Partido Popular, non llevamos a dar máis voltas. Volvemos a tender a mau por si isto finalmente non é o camiño a seguir, que non caiga en saco roto e que se recoñeza efectivamente ao labor destes colectivos, sexan estes máis os que Adiante Melide propuxo, o goberno neste caso propuxo. Eso sí, non pretendamos confundir entre unha declaración institucional simplemente que ese é un acordo que, por outra parte, non é máis que un acordo político, non ten unha traslatio, por así decirlo, a unha acta plenaria. Sexamos serios cos veciños e veciñas de Melide e serios tamén cos cauces do pleno, que son os cauces que neste caso está utilizando a oposición. Moitas gracias. Moitas gracias. Teño que dicirlle con respecto á súa intervención que somos absolutamente serios. A proposta é absolutamente clara. É dicir, se lle entendín na súa intervención, as persoas e colectivos que vostede propón non ten inconveniente, polo que entendín, a engadirlle o resto dos colectivos que propón non Adiante Melide, senón o goberno de Melide, que son cosas diferentes. Entonces, bien, perfecto, non vamos a discutir por eso, entendo. Entonces, se lle entendín ben, usted está disposta a que se incremente o número de persoas que vostedes pon e estaba falando de unha placa con unha medalla a todos os colectivos no seu conxunto con unha declaración institucional. Entendí ben? Sí. Sí. Non, se entendí ben, quero preguntar, vamos, se foi eso que entendí, porque agora temos un problema de comprensión. A medalla de Melide e ao lado poñan vostedes a placa reconocendo todos os colectivos, pero que seña a medalla de Melide. Nós non estamos defendendo a placa di unha medalla a todos os colectivos no seu conxunto. Unha medalla, eso... Bien, vale. Ben, se non hai... Ben, vale, a ver, espera un momento. Se é... A ver, se nos aclaramos. Unha vez incrementados os colectivos a isto, se pode dar unha medalla a todos aqueles colectivos que se mencionan dentro das dúas propostas, e unha placa conmemorativa dos asuntos. Eso, sí, unha representativa para todos. Bien, vale, espera, ahora, a ver, que temos tempo, non nos precipitemos. Ahora, ten a palabra o portavoz do Partido Socialista Obrero Español. A ver,
Sí, debe ser que ten moito volume, Maite. Igual é que ten moito volumen e por iso acopla, seguro. Ahora, ves? Ahora. A ver, o que quero dicir eu, como volvo na mesma forma de antes, sin ánimo de polemizar e todo eso, co cal, digo, pero que facemos? Unha medalla gravada na placa ou a medalla vai a quedar colgada aí para todos? É que a ordenanza creo que... Sí. Estou falando coa secretaria ao respecto do tema que en vez de individualizar unha medalla en cada colectivo, si se pode dar unha medalla de ouro conxunto a todos os colectivos sin facer entrega a un en concreto, senón unha no seu conxunto. Bueno, aquí o que di é que as medallas poden ser concedidas a título individual a un organismo ou colectivo. Claro, pero o que o colectivo Cada unha das propostas hai de ser argumentada e obxectivamente serán recibidas ao longo de todo o ano. Se vamos estrictamente, literalmente, ao que se di aquí... Claro, pero que o colectivo, por exemplo, o CIRE, que é un colectivo, é unha asociación, ten un presidente. Os transportistas non teñen os supermercados quen é o representante dos supermercados? Que non o hai. Pero creo que se entendí ben unha medalla de ouro, digamos, que englobe a todos os colectivos sin entregarlla a ningún colectivo en particular. Se ten cabida na ordenanza, perfecto. É dicir, ponse unha medalla, digamos, na entrada do Concello con unha placa a todos os colectivos que se fan en isto e en isto. E despois, a maiores, unha declaración institucional donde se reconozca os colectivos dos que estamos falando, non? Eu creo que iso no seu conxunto. Sí, bueno, o que di, a ver, o que di o reglamento iso é a parte di que o procedimento de concesión, as propostas serán entregadas na Secretaría Xeral, bueno, no registro do Concello de Melide, estudiadas minuciosamente polo equipo de goberno. Estas propostas han de ir sempre acompañadas de currículo e será sometida a consideración do Pleno da Corporación, requeríndose o voto favorable da maioría absoluta legal. Vamos a ver aquí. Sí, aquí do que estamos falando, digamos que unha medalla de ouro honorífica porque deuse unha circunstancia excepcional como foi a COVID-19. Creo que se se poñen vostedes de acordo, tampouco hai por que ir a literalidade. Ahora, para facer ben as cousas, voulle dar a palabra a portavoz do Partido Popular, voulle dar a palabra a vostede e voulle dar a palabra a vostede. De acordo? Ten a palabra a portavoz do Partido Popular por si isto encaixase no espírito do que vostede comentaba. Bueno, alédome sobremaneira que podamos chegar a acordos de maneira calmada en asuntos de importancia municipal. Por lo tanto, o Partido Popular o que quere é que se respete o espírito da medalla de Melide e creo que con esta proposta, incluindo os colectivos que tanto o Goberno como o Partido Popular melloran, desde o meu punto de vista, a proposta inicial dentro, como digo, do procedimento que acaba de dar lectura a Secretaria Municipal cunha medalla honorífica e a placa explicativa, se queredes ao lado, eso o Partido Popular xa vos lo deixa a organización do acto en sí, pactaríamos a declaración institucional, non temos ningún problema en levar isto adiante. Por lo tanto, creo que queda meridianamente claro e entendo que este espírito de consenso debe primar en unha cuestión como esta, institucional. Moitas gracias. Moitas gracias. Ten a palabra o portavoz do Partido Socialista Obrero Español. Se ten encaixe na ordenanza, como di a secretaria, unha medalla honorífica para todos, para hasta ese melidense ou esa melidense que individualmente fixe un favor ao veciño e que non pertenece a ningún colectivo, que se sinta representado por nós, non hai ningún problema. E esa placa que refrende ese compromiso deste pleno, non? Pues, ao fin e ao cabo, representamos aos 7.400 ou 7.500. Entón, se buscamos unha forma, buscamos un texto, busquemos algo que esteña ben, que se acabou o debate, que non nos debería levar máis de un minuto. Ben, moitas grazas, señor portavoz. Señor portavoz de Diante Melide. A ver, debido ao acordo, ou como dixen, non se debía prolongar moito máis,
Eu tiña as miñas dúbidas porque tiña unha das ideas que xa miráramos eu a secretaria sobre ese tema e tiñamos dúdas se se podía levar a cabo. Non hai 15 ou días máis que se mirou, pero bueno, ao ser un acordo plenario se pode dilatar os acordos, non? Pero unha dúbida que tiñamos xurídica sobre ese tema. Entonces, benvidos ese acordo. Moitas grazas. En calquer caso, estamos falando dunha situación excepcional donde tamén unha persoa que lle levaba a unha persona infectada pois a basura a un contenedor ou lle levaba a comida á porta, tamén ten que ser recoñecida porque é unha labor que outras persoas pois non fan, non? Entonces, bueno, pois houve unha especie de solidaridade entre todos os colectivos que levaron a bon termo, pois, isto, cada un dentro das cuestións que tal. Eu creo que o Pleno é un órgano onde podemos falar da medalla honorífica a todos os colectivos e unha placa recordando non só o feito, senón aqueles colectivos e persoas que deron o mellor de sí en esos momentos e conseguimos entre todas e todos salvar esta situación. Entón, eu creo que ese o texto, se non hai ningún tipo de problema no asunto, pois entonces agora votaremos, espero que señan acordo por unanimidade e entonces así o faremos. Tamén lle digo ao Partido Popular que non hai ningún problema en pactar un texto institucional que colla todas as sensibilidades, porque este é un caso plural e que afecta a todas e a todos. Por lo tanto, dada esta singularidade en este ano, procedemos á votación que é a medalla de ouro honorífica a todos os colectivos e todas as persoas que prestaron os seus servizos do Azós, bueno, todos os que falamos no seu momento que non me quede ninguén, e entón procedemos a votar esa modalidade coa cuestión de que pactamos o texto institucional sen ningún problema. Por lo tanto, votos a favor. Bueno, pois alegrome que chegáramos a este acordo e que seña parabéns. Ben, hai outra moción? Sí, sobre o novo mapa profesional de autobuses. Telo aí. Teño aquí, sí. Moción do Grupo Municipal Popular sobre o novo mapa concesional de autobuses do Goberno Central. O Grupo Municipal Popular no Concello de Melide, de acordo co disposto no Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das Entidades Locais, desexa elevar ao Pleno a seguinte proposta de moción. Exposición de motivos. O novo mapa concesional das liñas de autobús estatais que o Goberno Central presentou o pasado 26 de maio ás comunidades autónomas supón unha adeldraxe a Galicia, posto que propón reducir de xeito considerable a capacidade de mobilidade dos galegos, xa de por sí condicionada pola situación xeográfica periférica, a dispersión e o avellantamento da poboación. Este novo mapa, unha das 150 medidas incluídas na estratégica de mobilidade segura, sostible e conectada 2030 do Ministerio de Transportes, Mobilidade e Axenda Urbana e no anteproxecto de Lei de Mobilidade Sostible, prima a rendabilidade económica e a planificación urbana e metropolitana, que son as que presentan unha maior demanda en detrimento das zonas máis rurais. Así, nesta nova planificación, o Goberno de España pretende só cubrir servicios interautonómicos, o que de entrada supón a perda de 76 itinerarios interiores que ata o de agora se viñan prestando. Ademais, modifica os tráficos interautonómicos ou redúceos de xeito drástico, prevendo só paradas nas capitais de provincia ou cidades principais, o que significa que 23 municipios quedarán sen parada e sen servicio, afectando a máis de 136.000 galegos. Os concellos que quedarían sen parada das liñas de longa distancia serían Lalín,
O Porriño, Tui, Silleda, Chantada, Melide, Allariz, Arzúa, Guitiriz, Ribadavia, A Rúa, Monterroso, O Corgo, Palas de Rei, Forcarei, Quiroga, Baralla, A Ponte Nova, Meira, Riós, Trasmirás, As Nogais e a Mezquita. Todos estes cambios suporán, ademais, que os usuarios terán que combinar diferentes liñas e facer transbordos en máis de 1000 traxectos que ata agora se prestaban de xeito directo. Por todo o exposto, o Grupo Municipal do Partido Popular propón neste pleno que se adopte o seguinte acordo: demandar ao Goberno de España que rectifique os criterios empregados no deseño do novo mapa concesional das liñas de transporte por estrada da súa competencia e teña en conta as peculiaridades que ten Galicia no que respecta á dispersión territorial e poboacional, promovendo a prestación de servicios de transporte interautonómicos de calidade que garantan, cando menos, as paradas e os tráficos actuais, ademais das conexións directas existentes ata o de agora, nomeadamente no Concello de Melide, que é un dos 23 que, segundo a proposta do Goberno de España, quedará sen parada e sen servicio. Melide, 5 de xuño. Votamos a ausencia da moción. Sí, sí. Bueno, procedemos a votar a urxencia da moción. Votos a favor? Bueno, por unanimidade, polo tanto, pasa a defender a moción a portavoz do Partido Popular. Moi ben, gracias, señor alcalde. En primeiro lugar, gracias por admitir a trámite urxente este asunto que está lamentablemente de actualidade. Ben, acaba de dar lectura a Secretaria Municipal a exposición de motivos, polo tanto, tampouco non quero ser reiterativa. É dicir, eu creo que neste asunto temos que ser capaces tamén de chegar a acordos. Chegar a acordos porque, en concreto, creemos que este é un servicio público que, ademais de a Melide, lle deixa sin servicio a varios concellos da nosa comarca. Polo tanto, é en sí unha desconexión do noso territorio cas grandes cidades. É certo que por unha cousa ou por outra, é dicir, demográficamente, as cifras non nos sonríen, pero tamén é certo que decisións como esta tampouco nos van a axudar a recuperar población. Creo que vostedes no seu momento fixeron as alegacións pertinentes ao novo mapa de transporte que ven de presentar o pasado abril o Goberno Central. Hoxe na prensa hai unha noticia que di que o Goberno Central está de público coñecemento, sale un medio dos que máis se lee na nosa comarca, que di que está aberto a escoitar todas as sensibilidades e, polo tanto, eu creo que esta é unha sensibilidade na que Melide se ten que facer escoitar. Creo que aquí todos nos temos que quitar os colores, inda que, independentemente dunha cousa ou doutra, pertenecemos a organizacións políticas diferentes, pero en cuestións que atañen a Melide, eu creo que defender os seus intereses é algo que tamén se leva na camiseta. E o Partido Popular o pon sobre a mesa. Agradecería que poderán dar información, se teñen ou non algunha resposta sobre as alegacións feitas no seu momento, o cal sería unha boa nova, pero o que quere, en definitiva, o Partido Popular é que este pleno faga de altavoz para que se sigan prestando eses servicios que nos condenan, en certa medida, a desconectarnos de liñas intercomunitarias. Xa non falamos da intracomunitaria, porque a nivel intracomunitario, mal que ben, vamos tendo bastantes conexións, que esas liñas se manteñan e que se nos explique por que dun plumazo non se queren manter esas liñas. É certo que a administración pública, e vostedes sábeno, cada vez ten que ser máis eficiente, pero tampouco se pode deixar de lado que unha liña de autobús é un servicio público. E, polo tanto, un servicio público, se ten que estar subvencionado, terá que estar subvencionado.
pero que non pode é que Arzúa, Palas, Melide, de repente se quede sin ningún tipo de conexión, tal como se pode ler no documento que supoño que vostedes teñen coñecemento e alegaron. Nas paradas non incluídas estamos nós, temos unha población a 2019 de 7.406 habitantes e unha demanda interautonómica en 2019 de 317, en este caso, non usuarios. Creo que non somos conscientes do que isto vai a supoñer e, polo tanto, nós o que queremos é que isto non ocurra. Poñer todo o que haxa que poñer para que se ratifiquen estes criterios e se recuperen esas paradas para prestar este servicio. Mais nada polo de agora. Moitas grazas. Ten a palabra o portavoz do Partido Socialista Obrero Español. Gracias. Bueno, o Partido Socialista defenderemos que o rural teña os mesmos servicios, ou polo menos casi parecidos que urbano. E vámoslo defender, co cal nós non temos ningún problema en votar a favor desta moción. Non vamos a ter ningún problema, pero sí queremos contextualizar o problema. Vale? É certo que a ministra e o goberno dixo que está disposto a escoitar e en esa liña se está traballando, pero isto refierenos, o asunto refiérese a unha liña que conecta Galicia con outra comunidade autónoma, que é competencia do goberno central. Eu agradezco a claridade de ideas do Partido Popular en este caso e cos problemas que causa, pero tamén me gustaría que esa claridade de ideas se aplicara a donde ten competencias a Xunta, o que as comunicacións que hai dentro da comunidade autónoma. Vos sabedes, se hai páxinas web, que donde o 93% está moi descontento co servicio que está facendo unha empresa que une Lugo con Santiago. O 93% da xente está descontenta. Co cal, podíades aplicar os mesmos criterios para criticar o goberno central, que seguramente tede razón, e nós vamos a votar a favor, porque inda que levemos a camiseta do PSOE, a primeira é de defender os dereitos de Melide, pero vos podíades poñer tamén o defender os dereitos de Melide e decir que o que fixo a conselleira Etel Vázquez foi un desaguisado que está causando problemas máis graves porque a frecuencia dos autobuses é moito máis que a que nos une con Bilbao ou con outro. E digo que vamos a votar a favor porque queremos un bon servicio. Pero que fixo a Xunta, sin ningún tipo de diálogo, o plan de transporte público, afecta moito máis aos galegos aínda que isto. Moito máis. Por iso esa claridade de ideas, esa contundencia, estaría ben que levarades a camiseta dos de Melide. Engadirlle, pois, oye, que a señora Etel Vázquez que a Xunta escoita aos galegos e diga porque están descontentos cando teñen que ir á universidade ou teñen que ir a Santiago ao médico. Co cal, nós vamos a votar a favor porque nos parece que é xusto, pero nos gustaría que vos tamén recoñecerades o mala xestión que fixo neste caso a Consellería de Infraestructuras da Xunta de Galicia. Moitas gracias, señor portavoz. Ten a palabra o portavoz de Adiante Melide. Ben, xa adianto que o noso grupo tamén vai apoiar esta moción, porque desde que este goberno tuvo coñecemento deste proxecto, como ben dixo a portavoz do Partido Popular, presentouse as alegacións pertinentes, dende a alcaldía tuvo conversacións constantes cos alcaldes afectados desta zona e, bueno, poderá dar máis información máis que eu sobre pasos que se deron con respecto a isto, non? Tamén o dixo o compañeiro José Prado, e teño que reconocelo que as consecuencias da nova concesión da Xunta de Galicia na nosa comarca son nefastas porque veñen centos e centos de persoas por este concello a reclamar os cambios de horario, reducción de horarios. Entón, creo que tamén hai que recoñecer que nin isto é bon para o rural, nin o outro tampouco é bon para o rural. Pero, bueno, vamos a apoiar esta moción, porque queremos, e creo que aí estamos de acordo, que perda de servicios no rural é a morte do rural, e, polo tanto, temos que intentar non só manter, senón seguir avanzando. Moitas gracias. Moitas gracias. Ten a palabra a portavoz do Partido Popular. Ben, en primeiro lugar, agradecer o consenso que por segunda vez neste pleno ordinario somos capaces de achegar. Eu creo que é evidente
que por riba dos intereses partidistas ten que estar a camiseta de Melide, neso estou totalmente de acordo e o meu grupo máis. Por iso mesmo vistes que lonxe de facer unha defensa política fago unha defensa localista deste asunto, porque nos preocupa sobremaneira. Con respecto ao que apuntaba o portavoz do Partido Socialista relativo ao servizo, creo recordar que dixo de Santiago Lugo, que está prestando outra empresa. Teño que decir que cando me tocou estar dese lado, houve tamén un plan de transportes de liñas autonómicas e tamén se suprimían algunhas liñas locais que non sei se recordades, era aquela tan famosa de Sobrado que tiña unha periodicidade semanal. E fun eu a primeira en escribirlle, porque na administración ben sabedes que así hai que facelo, escribirlle a Consellería para que mantivera esa liña que era fundamental para a comarca, porque Melide ten que seguir sendo a cabeza da nosa comarca. Polo tanto, en primeiro lugar, agradecer o voto favorable. En segundo lugar, tamén direilles que neste caso, si hai unha concesión pública, como xa me teñen escoitado, seguro, esa concesión foi sometida á lei de contratos do sector público. O que ten que cumplir a Xunta, igual que ten que cumplir o Estado. E, polo tanto, se non se está cumplindo esa concesión, convídolles a que lle escriban a quen corresponde, neste caso a conselleira. Eu así o fago dentro do noso grupo a quen fai as críticas pertinentes con que non se cumplen os horarios que se teñen colgado nas páxinas web. Porque é a única maneira de que esa concesionaria, se non está cumplindo o contrato, teña a administración competente todo tipo de ferramentas para eliminar ese tipo de disfuncións se non se está funcionando ben. Entón, por unha parte, cada un o que lle corresponde. Por outra, espero que este mapa que está na páxina, que, se me permitides, se ve claramente como queda Melide, non sexa o mapa que teñamos que ver o último trimestre deste ano. Eu creo que este é un bon comezo e creo que a presión que se está exercendo, xunto con esta nota de prensa que sale na Voz de Galicia hoxe, que se van a escoitar as sensibilidades, pois espero que cando teñades a contestación desas alegacións, pois tamén nos fagades partícipes. Sin máis, moitas gracias. Moitas gracias. Ten a palabra o portavoz do Partido Socialista Obrero Español. Congratúlome de que ti tamén o fagas do voto favorable. A ver, vamos a ver, non o vendas como a gran victoria. Isto chega casi 2 meses tarde. Nós o 13 de abril, se non me lembro mal, presentamos esas alegacións. Lévase traballando todo ese tempo en distintas instancias, a veces en silencio, sin ser medios de comunicación, para poder revertir isto. O sea, non pensemos que esta moción aquí aprobada, cal nos votamos a favor, é a solución a todos os problemas, porque entón traeríamos mocións para evitar cousas da Xunta e non salían. E, por certo, non contábamos co voto favorable vos. Eran xustas. Un día vou fazer unha lista, eran absolutamente xustas e non contábamos co voto favorable. Pois mira, lembro-me agora cando dixemos que nos pagara os gastos de limpieza extraordinaria, que, por certo, o Goberno Central lle mandou cartos para cuestiones de gastos de educación e a limpieza extraordinaria dos centros educativos a estábamos limpando nós. Por certo, que votastes a favor deso. Acordaste de a diferencia entre desinfectar e limpiar? Non o vamos a tocar ahora. Bueno, pois eso, para ti era o mismo, pero non é o mismo. E votastes en contra. E desas podemos facer unha lista. Que quero dicir que o Partido Socialista, sempre que se trae aquí algo que seña bon para Melide, votaremos a favor. Igual que o noso portavoz parlamentario no Partido Socialista di que van a traballar en Madrid para que isto se revirta. Nunca escoitei a ninguén do Partido Popular falar claramente para decir vamos a traballar para que se revirta un aldraxe do que decías ti a Galicia cando gobernou o Partido Popular en Madrid. Nunca. A mí a palabra esta de aquí aldraxe me parece innecesaria. Aldraxe foi o que fixo Etel Vázquez con todo Galicia, modificando o plan de transporte sin ningún tipo de consenso. E isto non xustifica o que vai a facer agora Madrid. Non nos xustifica. E por iso votaremos en contra e votaremos a favor e traballaremos para que isto non se faga. Pero a mesma claridade e a mesma contundencia que este grupo municipal demostra aquí para defender os intereses dos melidenses, podíadelo facer vos e non vender como unha victoria unha moción que chega 2 meses tarde. Co cal,
inauguremos esta nova etapa de chegar a acordos, dúas, a ver se vamos a chegar a máis, por a nosa parte non vai a quedar. Moitas grazas, señor Prado. Ten a palabra o portavoz de Adiante Melide. Reitérome na miña primeira intervención. Bueno, vou pechar este turno de intervención. En primer lugar, agradecerlle ao señor Prado que se saque a camiseta do PSOE nun momento determinado para defender os intereses dos melidaos. Reitérelle a gratitud. Unhas preguntas que me fixo a portavoz do Partido Popular. Nos, o día 13 de abril de 2022, mandámolo por rexistro. Mandamos a doña Raquel Sánchez Jiménez, Ministerio de Transporte, Mobilidade e Axenda Urbana, unha carta persoal mostrando a disconformidade e as alegacións que corresponderon. Eso, por unha parte. Despois, teño que decir que hoxe mesmo tuvemos unha reunión en este Concello nuns termos semellantes, co teniente alcalde de Monterroso, alcalde de Palas, alcalde de Arzúa, alcalde de Toques, alcalde de Melide, alcalde de Santiso, donde tuvemos unha reunión para falar precisamente deste tema. Entón, consensuamos unha nota que non difiere demasiado do que aquí se di. Ben, entonces, pois, estamos en ese tema. É evidente que isto que fixo o Goberno do Estado pois, non mellora a parte interior de Galicia. Do mismo modo que non mellora en absoluto o servicio que prestaba a anterior empresa, Freire concretamente, co que se nos está ofrecendo ahora. E as dúas son lesivas, pero a inmediatez de unha delas é moito máis lesiva, baixo o meu entender, para aquelas cousas tales como ir ao médico, ir á universidade, etc. Bueno, en calquer caso, como non vou a seguir por aí, é dicir, é unha moción onde os grupos xa mostramos a disposición a votar a moción a favor, pois vamos a proceder á súa votación. Votos a favor da moción presentada, pois, polo tanto, é por unanimidade e queda aprobada, lógicamente. Xa acabamos agora, Queda un minuto. Rogos. Bueno, este é o momento dos rogos. Temos un rogo, unha pregunta, non sei como encuadralo, porque xa presentamos as preguntas, pero xustamente esta tarde hai unha noticia en prensa que creo que debemos traballar tamén conxuntamente para que o nome de Melide non volva a sair vinculado a este tipo de titulares, non? Polo tanto, non sei se conocedes... Non, se me podes, que non sei que titular. Salen por axencias, o sea, por Europa Press, o titular: Galicia, la Agencia Europea del Medio Ambiente señala a los ríos Tea y Furelos como puntos rojos no aptos por el baño. Ben, sabemos que vostedes teñen no seu poder o proxecto que Augas de Galicia lle remitiu, que ten un investimento cercano aos 216.000 euros para solucionar o problema da zona de baño. Polo tanto, entendemos que isto non nos beneficia como melidenses, ademais de que é reiterativo. Polo tanto, queremos rogar a este pleno que lle dean a máxima prioridade para que este tipo de titulares que veñen da Axencia Europea non se volvan a repetir, xa que agora sí que temos a solución. Dende o noso grupo, toda a axuda que podamos prestar este sentido, e simplemente era facer fincapé en que non o deixen no olvido.
Evidentemente non nos deixaríamos en olvido, estaríamos moitísimo máis contentos se tuviéramos unha financiación axustada da Xunta para facelo como fan en outros concellos. Estaríamos moito máis contentos realmente. Está vostede falando sempre dos 4,5 millóns. Sabe vostede perfectamente que cando un é incapaz de cumplir os presupostos é que xestiona mal. Pero que os rogos pódense debatir, señor alcalde, e, polo tanto, podolle contestar, se ten a ben. Teste. Ben, non imos entrar no debate dos 4,5 millóns de euros. A cuestión é que agora vostede ten unhas regras fiscais que permiten o seu gasto. En todo caso, tamén quere preguntarlle, ao fío de que acaba de contestar, vostede pediu financiamento ou firma de algún convenio a algunha consellería? Mire, teñolle que decir que tuve unha reunión con un asesor que temos aquí en este Concello para pedir diñeiro sobre o tema ata que se levantou e a negativa foi absoluta. A quen lle É pediu? dicir, estivemos coa señora directora de Augas de Galicia, Pero non pediría... Teresa... Sí, Teresa algo. Rodríguez. Pois non houve ningún tipo de financiación. Por lo tanto, agradeceríalle que se pode facer algo, estaría ben. Pero é vostede quen goberna, non o olvide. O Partido Popular o que ten que repartir equitativamente os fondos e é o Partido Popular quen ten que repartir os fondos equitativamente independentemente de quen goberne en cada concello. Alguna pregunta por a miña beira da dereita? Ninguna pregunta. Ben. Pois entón, procedemos a pechar esta sesión. Boas noites a todas e todos e sexan felices.